Hoxe traio outra recreación dunha figura galega, neste caso dos peliqueiros, xa que estamos nestas datas de Entroido. Os peliqueiros son unha figura moi importante no Entroido, sobre todo de Laza. E bueno, antes de nada dicirvos que tedes unha lista de reproducción con todas as personaxes que fixen de mitoloxía galega, das tanxugueiras, e este estará aí tamén. O peliqueiro é unha das persoaxes tradicionais do Entroido de Galicia, en concreto de Laza. Laza forma parte do Triángulo de Entroido da provincia de Ourense. En Ourense, na provincia, hai 3 lugares de maior importancia do Entroido, que son Laza, Xinzo, de Limia e Verín. E cada un dos sitios, aparte de Maceda, Viana do Bolo e outros lugares, cada un ten o seu traxe tradicional, esa persoaxe característica dese lugar. En concreto, de Laza son os peliqueiros. Os peliqueiros son como unha figura de autoridade do Entroido en Laza. Cando saen polas rúas escoítase moitísimo porque levan como unhas campás que se chaman chocas no traxe. Levan unhas máscaras moi características que vos contarei a continuación un pouco como vai o traxe e todo. Non sei, que son impresionantes, pero tamén dan bastante respeto e medo. Bueno, pues na actualidade dice que se non vas disfrazado métenche un latigazo. O peliqueiro viste unha camisa branca e gravata vermella, aínda que hai modificacións, de feito en fotos e así aparecen gravatas de distintas cores. Sobre a camisa levan unha chaquetiña curta como a dos toreiros. Tamén é de tecido forte, moi adornada con ouro e cores como a ocre. De corte eclesiástico, eleva ribetes e galóns, ademais de carreteiras nos sombreiros e fitas bordadas. Encima da chaquetiña o peliqueiro debe levar un pano de cabeza de cores vivas que cae en forma triangular polo lombo e, segundo a tradición, ten que ser propiedade da moza do enmascarado. Da cintura aos xeonllos visten calzóns con encaixes, frecos e pompóns brancos e trenzados de la que alternan frecos verdes encarnados. As medias de cores vivas van cosidas á parte inferior dos calzóns por riba dos xeonllos. O atuendo complétase cos tirantes que suxeitan os calzóns e cuns zapatos de punta fina. O peliqueiro leva 6 grandes chocas nun cinto pola parte posterior para avisar a xente de que chegan. E por eso mesmo o peliqueiro leva unha faixa que pode ser branca, azul ou encarnada, cuxa finalidade é protexer o peliqueiro destes golpes. E o peso total de todo o conxunto do traxe son 5 kilos. Estes traxes gárdanse cuidadosamente dun ano para outro, de entroido a entroido, e transmítense de pais a fillos. E tradicionalmente, os nenos que acababan de nacer en Laza regalábaselles un cinto con chocas pequeniñas. Parece das supernenas. Os peliqueiros case sempre van en grupo e percorren as rúas da vila normalmente en ringleira. Corren e choutan sen parar e non poden destapar a cara agas que se atopen nun local pechado. Poden ser insultados pero non tocados e ninguén pode descubrir a súa identidade. Os veciños teñen a obriga de invitalos a viño e bica de entroido cando chaman ás súas casas ou mesmo se sorprenden cerca dun bar. Na man levan unha zamarra, zamarreta ou zamarallo, que é un látigo de pel de becerro co que o peliqueiro zurra a xente que atopa o seu paso. Antigamente tamén levaban paus con vexigas de porco. O peliqueiro azouta as persoas do lugar que o insultan e provocan. Sobre todo fustiga e ameaza, estalando o látigo con forza contra o chan. Na actualidade dice que fustigan os que non van disfrazados. Parece que noutros tempos xa afastados, os peliqueiros empezaban a saír xa dende aninovo. A lenda di que non se limitaban ao Val de Monterrei e que nas súas ruadas chegaban ata Castela. A máscara do peliqueiro, que está a metade de camiño entre o terrorífico ou a maldade sorrinte, continúa por riba da cabeza nunha especie de miltra, que podería recordar as que empregan os bispos nas solemnidades. A parte frontal desta mitra confecciónase con lata e decórase con debuxos de animais ou símbolos astrais.
A careta propiamente dita tallase en madeira, os expertos prefiren que sexa de bidueiro ou freixo. Nos extremos da base da mitra colgan dous pequenos pompóns. A parte posterior da máscara péchase cunha pelica, de feito por eso se chama peliqueiro. A pelica é a pel morta normalmente de gato ou de coello que se usaba para facer esta parte. Actualmente xa non se usa esta pel, senón que se utiliza a pel sintética. E algo moi característico desta máscara é que teñen un grande nariz e un sorriso tamén enorme, e despois teñen unha barba feita con pel de lebre. E por último, a careta leva a rabeira, que é un anaco de crin de cabalo que colga pola parte posterior. Non me podes creer como fixen, pero... Eso, pegueille esto aquí, esta caixa de cartón, pero pegueila moi arriba, como para... porque senón se me ia para atrás. Entón, pegueille esto, e como solo pretendía que se viera a parte de antes, pois dame igual. E despois, como este se me caía, pois eso. Chao, chao.